os que non o coñecen, invítoles que o fagan, porque é un sitio fermosísimo. Foi antigo residencia de Montero Ríos, é un balcón sobre a ría de Pontevedra extraordinario, pero aparte da situación privilexiada que ten neste espazo, ali tamén no Centro de Investigacións Forestais de Lourizán, que desde hai moitos anos está ali ubicado, no Soto atoparán unha colección de 12.500 pliegos que conserva a flora, o traballo de campo, en definitiva, do Padre Merino. Estes 12.500 pliegos resumen un pouco toda unha vida, todo un traballo de percorrer Galicia de arriba abaixo, que ademais o deixou escrito o seu camiñar, e ademais nestes 12.500 pliegos temos os alicerces do que foi a flora de Galicia, os coñecimentos sobre a flora de Galicia. Antes do Padre Merino coñecíanse pois casi 1000 ou menos especies. Despois do Padre Merino realmente se tivo en primeiro lugar en España a primeira flora regional importante, e sobre todo para os galegos o comenzo dos estudos botánicos. Por lo tanto, ali temos, digamos, unha especie de pequeno santuario científico que todos deberíamos coñecer. Pois ben, o custodio desta xoia, de esta antiga tradición científica nosa, é Javier Silva Pardo, que nos vai a falar hoxe da figura do Padre Merino, figura que foi nomeada o científico galego do ano 2017, por lo tanto estamos rematando o ano dedicado a este científico, a este botánico, meteorólogo e climatólogo ilustre, e por lo tanto a conferencia vai centrarse un pouco sobre a obra e a vida deste personaxe singular. Xavier Silva Pardo estudou na Universidade de Santiago, aquí doctorouse en biología, licenciouse en Santiago no 78, doctorouse en biología na Complutense de Madrid no ano 90, e na actualidade é xefe do Departamento de Ecosistemas Forestais de Lourizán. Foi tamén antigo profesor da Universidade de Santiago e, por lo tanto, non só coñece o Padre Merino, conoce a obra do Padre Merino, conserva a obra do Padre Merino, sino que coñece moi ben todo o ámbito onde se moveu o seu traballo, porque é un botánico nato, que é un botánico que contribuiu a que a flora de Galicia fora mellorada, fora coñecida por todos, e ademais todo isto o deixou recollido en moitas publicacións e sobre todo en varios libros. Destes libros eu destacaría a Guía das Árbores e Bosques de Galicia do ano 92, a Guía das Plantas Medicinais de Galicia do 96, outros sobre vegetación, catálogos turísticos vasculares, aportacións á flora de Galicia, etc. Por lo tanto, esta é a persoa que nos vai a falar do Padre Merino e, por lo tanto, deixo nas mans e na voz de Javier Silva Pardo que nos ilustre sobre este personaxe fundamental da historia da ciencia. Moitas gracias. Eu quería, en primeiro lugar, agradecer ao Ateneo de Santiago por a invitación que me fai de falar aquí con ustedes, especialmente a Emilio Valde del Río, que lamentablemente foi profesor meu de genética en Santiago fai moitos anos. Moitas gracias, Emilio. Tamén quixera agradecer además para esta presentación incorporei algúns datos de dúas personas, unha delas é do propio Francisco Díaz Fierros, a outra é de Rubén Pino Pérez, que foi un recente doctor, que foi a tesi doctoral sobre unha parte do herbario merino. Como normalmente todos hasta ahora que sería la Real Academia Galega das Ciencias, si non Merino como científico galego del ano, científico adoptivo, porque Merino non naceu aquí en Galicia, sino que naceu en Burgos en 1845, en Lerma. Todo o mundo conocíamos como Pai Merino, pero como decían aquí na película O Home Tranquilo, de John Ford, tamén o pai Merino tamén tuvo nai, o sea, por secura tamén tuvo nai. Entonces chamábase Baltasar Merino y Román.
Ben, como dicíamos, Padre Baltasar Merino naceu en 1845 en Lerma, en Burgos, e ali, pois, como debe ocurrir, probablemente moitos de vostedes conozcan casos, falaron de casos de personas que nas aldeas, nos lugares máis recónditos, oscuros, daban de clase aos rapaces rapidamente cando atisbaban algún que se veía que era un rapaz espabilado, inteligente, rápidamente intentaban encauzarlo hacia as labores eclesiásticas, para incorporar ao seminario e, bueno, despois fixera a carreira no tema eclesiástico. Probablemente este foi o caso de Merino, e depois Merino, cando naceu, bueno, vimos en Burgos, e empeza en Lerma, despois chega a Loyola, con 12 anos, e despois pasa a León, aos 10 anos pasa a León, e despois está en León e xa a los 15 anos, está un pouco aquí, aos 22 anos, perdón, pois se vai para La Habana. Este primeiro movimento é moi interesante, como sabemos despois, como é moi interesante como falamos, non? Estuvo en Habana, este home, pois, despois de estar ali un certo tempo, se desplaza a Maryland e cerca de Woodstock, todos conocemos, había un colexio ali de jesuítas, que actualmente desapareceu dali, pero que conserva actualmente a mellor colección de literatura, temas sobre eclesiásticos, sobre religión que hai en Estados Unidos, o sea, el día está en Nueva York. Estuvo ali 4 anos, aprendeu outras cosas, aprendeu inglés, e que llevarou despois para os seus estudios aquí, para o seu traballo posterior. Depois chegou, estuvo un ano en Francia, porque non pudo regresar directamente a España, porque naquela época a Primeira República había expulsado os jesuítas de España, e como non pudo estar neste momento aquí non pudo chegar a España. Rápidamente marcha a Puerto Rico, e ali estuvo tamén 4 anos, 5 anos aproximadamente, onde por razones de unas enfermedades que sabemos despois tamén intentaré comentar se me acordo de alguna cuestión relativa a las enfermedades que tuvo, a situación da súa saúde, o prejuicio da súa saúde, e despois regresou en 1979 prácticamente para incorporarse xa definitivamente prácticamente a Camposancos en 1880, en onde xa prácticamente estuvo a parte de súa vida, menos un período de un ano que estuvo en Sevilla, foi dar clase a Sevilla, e depois retornou a Camposancos, na Guardia, onde se quedou hasta que o colexio trasladouse ao final de súa vida, en 1905 aproximadamente, trasladouse a 1916, trasladouse a Vigo. Ben, cando se traslada ao colexio Apóstolo Santiago, é un colexio que se inaugurou, se abriu, os jesuítas abriron en 1872 no Temple en A Coruña. Rapidamente as instalacións non tiveron de gustarle moito aos curas, non estaban asignadas para o objetivo que tiñan, que querían eles. En 1876 pasou a Camposancos, e xa despois o resto xa en Vigo, Teis, etc., Portugal, na época da Guerra Civil, na época de República, para expulsar os jesuítas, tuve que marchar a Portugal, e depois en Mondariz, en Teis, depois da Guerra Civil, cando empezou a Guerra Civil, cando Galicia quedou no bando franquista, pois quedou, por xa trasladaron ao Centro de Mondariz, para finalmente en 1940 estuvo en Teis Vigo, bueno, ao final xa onde quedaron definitivamente, onde están definitivamente, siguen estando, non? Obviamente, de cousa un pouco orientativa, tamén recordar que o Centro de Estudios o Colexio Apóstolo Santiago tiña tres centros, no fondo, que depois tiveron moita importancia. O primeiro deles, o colexio de primaria e secundaria, que foi o que al final foi a parar a Vigo, que sigue estando en Vigo. O Centro de Estudios Universitarios,
que non sei, nun momento dado decidiron, porque parece que está un pouco desplazado do centro neurálxico dos zonas de influencia da política española, entón desplazaron a Deusto, e o seminario de pobres tamén que desplazaron ao seminario de Comillas, non? É dicir, que aquí en Camposancos foi onde se ensinaron realmente, foi o sermen de as universidades de Deusto e de Comillas, seminario de Comillas, non? Temos aquí unha foto, esta foto é interesante porque en 1800, isto é xusto antes de a chegada de Merino ao colexio, non? Houve unhas pequenas modificacións cando se montou o colexio aquí. Vemos que nesta parte, aquí abaixo aquí, incorporáronse depois tres torres no centro que se vemos en día e se conservan. E unha cosa importante, esta parte aquí atrás é importante porque probablemente onde estaba o observatorio meteorolóxico e tamén onde Merino se dedicou a cultivar plantas que collía no campo, sementes que recolectaba, que en algunos casos secaba as plantas, pero en outro caso interesaba sembrar e comprobar como se desenvolvían as plantas nos viveiros. Cousa moi frecuente en moitos dos botánicos daquela época. Despois iso volveu a ocurrir cando se empezaron outros estudios biosistemáticos das distintas especies que xa os botánicos tiñan que non só coller as plantas secas, sino que ver a evolución, etc., da planta, e en moitos casos incluso para preparar a planta para facer estudios posteriormente, aos últimos anos, tido o tipo de ADN, etc. E nos anos 60, 70, facer os estudios de tipo cromosómico. Ben, entón, aí estudiaba, esa é un pouco a situación. Por iso realmente non variou, hoxe en día, a situación actual, que quera botar Rinollada, por Camposancos, verá que os alrededores isto cambia completamente, está completamente urbanizado, a parte do mar, vemos que ampliouse, separouse moito dos edificios o que é o límite do mar, etc. Hai unha especie de porto aí diante, etc. Todas esas cosas, que foron moi distintas do que era na época de Merino. Ben, Merino ten na súa vida, tuvo dúas, aparte da labor docente que desenvolveu no Colexio Apóstolo Santiago, tuvo dúas labores importantes. Unha primeira delas, a pouco de estar ali, o director do centro asinoulle que desenvolvera, que traballara, que dera o seguimento do Observatorio Meteorolóxico. Aquí temos unha serie de aparatos, os Díaz Fierros, pois tiñan en observatorio, distintos termómetros, termógrafos, psicómetros, evaporímetros, etc., que eran cousas unha estación meteorolóxica importante. Pois tiña na garita para evitar a luz, que o efecto do sol modificara sobre todo a temperatura. Depois tiñamos a evaporación. Depois tiñamos a cero aberto, tamén temos termómetros de mínima a 3 cm do chan, termómetro de máxima, pluviómetro, etc. E no edificio había un barómetro. Posteriormente, incorporáronse outros dos elementos que eran bastante novedosos, porque podían ser naquela época un observatorio meteorolóxico, que era o termómetro do solo a 30 cm de profundidade, medía a temperatura do solo, e o ozómetro, o medidor do ozono, ponen as tiras de colores, etc. Pero isto é importante, el medidor do ozono, porque o ozono levaba 20 ou 30 anos que se había detectado, descoberto como elemento, como un compuesto, e entonces, pues, era interesante que naquela época xa hubiera alguén que midira o nivel de ozono na atmósfera. Probablemente, cando falamos antes da súa vida, do seu recorrido que tuvo desde que saliu de Lerma, cando chegou probablemente a Puerto Rico, probablemente entrou en contacto con varios jesuitas que eran meteorólogos, eran conocidos a nivel mundial e desenvolvaron distintas técnicas, distintos aparatos, e probablemente de aí debeu de aprender algo. Por iso, cando chegou, probablemente, supoñemos todo isto, cando chegou a Camposancos, incorporou, lle puderon asignar esos traballos e podía ter conocimientos a lo que era o tema de a meteorología, por lo menos podía ter un certo nivel de conocimiento de meteorología. Estos traballos de meteorología non só eran, por exemplo, era un caso
moi concreto no Observatorio da Guardia, non? De Camposanco. Por exemplo, no seu traballo de Razón e Fe, que é unha revista dos jesuitas, el publicou nun momento dado viaxes de arborización por Galicia, non? Entón, un deles falaba de que cerca de Bayona había un cura que levaba, no ano 1900, levaba 33 anos midindo, facendo un registro meteorolóxico, non? Non digo que medía, pero xa antes de empezar incluso o observatorio meteorolóxico no centro, foi nos 75, 77, 76, 77, por aí máis nos 76, xa había xente en Galicia que tamén xa levaba ese observatorio, por menos temos ese dato aí, e probablemente había outros que non eran centros oficiales, non? Algún dos poucos centros oficiales que se medían naquela época, ou as meteorología, as condicións meteorolóxicas diariamente, non? Ademais, esta medida non só é unha medida que le quedaba guardada ali, non? El, de forma permanente, durante moitos anos, publicou na revista Integridade de Tui, no periódico Integridade de Tui, publicou unos datos meteorolóxicos como os que aparecen aquí en esta tabla, non? Vemos que aparecía o barómetro, a temperatura, a tensión media, a humedade, a dirección do vento, etc., estado do tempo, nuboso, etc. E despois aquí tamén é interesante estas medidas de temperatura ao sol, sobre todo, temperatura 30 centímetros de profundidade e orzómetro, non? Según o método de James de Sega, non? Son medidas adicionantes, eran novedosas, era moi interesante este feito, non? Que se mediran. Merino, con moitos datos, aparte de publicarlos na revista, no periódico Integridade de Tui, tamén editaba uns cuadernos de observatorio meteorolóxico de Colegio da Compañía de Jesús na Guardia, por exemplo, teño aquí un correspondente a 1893, onde recolle unha serie de datos e, bueno, máis cousas que estaremos falando, non? Despois tamén un estudio sobre a borrasca da fronte occidental de Galicia, que é moi interesante, del lugar, bueno, xa iremos falando, comentaremos un poquinho máis, non? A parte destes traballos, agora comentaremos máis deles meteorolóxicos, pero tamén se dedicou a escribir novelas, como exemplo, o Niño San Pelayo, tuvo algunas máis, non? E, xa digo, aquí temos estudios sobre as borrascas da costa occidental de Galicia, non? Estos datos os representaba en forma de tablas, donde ponía distintas épocas del año, lo que sea, distintos datos que pudieran ser de interés, que vemos aquí a la izquierda. A dereita, empezamos a ver unha representación, vemos aí que representa precipitación e evapotranspiración. Isto é interesante porque vemos que un pouco, non exactamente os diagramas de Gaussian, que se desenvolveron no siglo seguinte, ao principio non xa no siglo XX, pero xa empezaba a barruntar, como veremos despois. Vemos que estas correlacións entre uns e outros non profundizou moito porque el prácticamente probablemente era el solo ali traballando neste tema, recollendo os datos, aunque probablemente cando el salía, como veremos despois, empezou o traballo botánico, pois probablemente algún dos padres jesuitas que había no colexo, ou unha das persoas que estaban estudando de día, ou un alumno que fora, dedicaba a recoller os datos que se podían recoger no observatorio meteorolóxico. Temos tamén, facía estudios sobre a agua meteórica e os impactos sobre a temperatura, procesos de evaporación na costa atlántica, datos diarios, explicación de evaporación no océano Atlántico, etc., datos de precipitación e das calorías liberadas no Valle da Guardia, etc. Intentaba chegar un pouco máis aló de poñer só os datos da meteoroloxía puro e duro, non? Aquí, como vemos depois, en un traballo que se veremos un poquinho máis agora, xa na transición entre a meteoroloxía e a botánica, publicou un traballo que chamamos Vegetación espontánea e a temperatura na cuenca do río Miño, onde describe 758 especies, que é un número bastante elevado. Hai que ter en conta que en 1852 José Planelles e Giral, que foi catedrático na Universidade de Santiago, publicou un ensayo da flora panorámica de Galicia, donde publicaba sobre 700 e pico especies, con lo cual, para toda Galicia, en teoría, bueno, para toda Galicia. Pero, en cambio, Merino, solo en seu traballo deste da vegetación espontánea, a temperatura, pois xa publica prácticamente o mesmo número no conca do río Miño. Aquí tamén fixámonos que empezas a facer unha especie de ecoloxía, ecofisioloxía. Vemos que no esquema da dereita
vemos que pon o número de especies vegetales que florecen en cada mes do ano. Vendo que, lógicamente, el mes de xunio e xulio, cando o maior número de especies florece, pois vai baixando nos demais meses. En primavera. En cambio, á dereita, en outro lado, temos o que as temperaturas, a temperatura máxima do sol, sombra, as medias e as mínimas. Aquí tenemos sol, a arriba, o exterior, a sombra, a media e a mínima. En cambio, se ahora combinásemos estas dúas coas precipitacións e a transpiración, teríamos os diagramas de Bosens, que hoxe en día cualquier traballo que se fai no tema agrícola, agrícola forestal, relacionado con o medio ambiente, pois ten moita importancia e explica unha serie de cuestións relativas ao comportamento e ás clasificacións climáticas. Isto é un pouco o traballo botánico, xa digo, dedicouse nesa época, pero a partir de 1890 el empeza a cambiar xa a súa visión, probablemente antes, pero de menor escala, pero xa claramente en 1890 empeza a facer estudios de botánica. Sigue cos seus traballos, sigue dando clase no colexio, pouco a pouco, con o tempo, vai reducindo o número de clases, cando máis se dedica a flora, ao estudo da flora, empeza... Bueno, entonces, cal é a situación da flora de Galicia cando ele empezou a estudiar no 1890? Unha cuestión importante é señalar que en 1890 Medina tenía 45 anos. É importante señalar isto porque él non tuvo unha formación previa botánica moi especial, porque pudo aprender, como yo estando en Puerto Rico, en Cuba, en Gusto, pois non debeu de ser moi profundo sobre temas botánicos, si aprendeu, non temos constancia aún do que pudo haber feito ali, non exactamente. Pero bueno, cando chega a Galicia, os estudios botánicos que había eran bastante poucos, non? Xa digo, o máis llamativo pudera ser o traballo de José Tornellas y Giral con ese ensayo de flora fanerogámica de Galicia. Porque todos os demais que había eran traballos máis ben pouco marginales e pouco, vamos, non tiña moita profundidade, non cubriron Galicia en unha forma máis amplia. Temos os primeiros que son Antoine de Lussier, que é o primeiro arriba, Lussier, foi un botánico famoso francés, que é o Barrio Lussier, que é importante en París, que está en o Museo de Historia Natural de París, e depois foi Martín Sarmiento, que describe moitas plantas, pero fai unha descripción en castelán, certa descripción, tampouco é veces profunda. Por exemplo, a fai pouco, buscando unha planta que encontrou el, a describe, e probablemente no ano 1700 e pico, 1780, 90, fai unha descripción, fai un dibuixo da planta, e curiosamente, cando intentamos buscarla ali mismo en Pontevedra, esa planta, si foi a que supoñemos que foi descrita por un tal Persson 50 anos despois de que encontrou Fray Martín Sarmiento. Despois, Cosequer, que tamén tuvo certa traballo aquí na Galicia marginal. Pourret foi un canónico que estuvo en Orense, despois chegou a Santiago. Ese sí que probablemente, sobre todo na zona de Ourense, debeu de recorrer con certo conocimiento a zona de Ourense, pero tuvo o problema de que era en época da Revolución Francesa e tuvo que escapar de Ourense. Moitos din que se escapou a Francia, pero parece que se escapou ao monte San Pedro de Montes en o Val do Silencio, cerca de Perto de Ponferrada. Estuvo ali, pero o material e parte do barrio probablemente se perdeu moito dele. A outra parte, hoxe en día está que collía moitas plantas, non só de Galicia, sino de outras partes de España, incluso del sur de Francia, que onde era original Pourret, pois están en Madrid, na Facultade de Farmacia. Depois hubo varios traballos, Alonso López, Olmeiro, Planellas, digo. Cristian Ángel sí que empezou a hacer bastante interesante o traballo porque describiu xa un certo número de especies aquí, para fora de Galicia, o que estaban en Galicia, o que as describiu de Galicia, o se encontran en Galicia esas plantas. Eso foi incluído no Prodromus floral hispánico de Wilco Lilange,
que era a flora española, prácticamente, hasta que empezou no ano 1973, se empezou a editar por tomos a flora ibérica. É dicir, que en 1868, 70, hasta 1893, que se editou o Prodromo Floral, 1861, 1870, Prodromo Floral Hispánico, foi, durante esos 100 anos, era a flora de verdade máis utilizada por os botánicos españoles. Había outras floras, pero non tiñan o nivel que tiña esta flora. Pois había outros traballos do Apeceoane, que diremos que ten importancia para o Merino, etc. Chegou o Merino, e, acompañando a Merino, temos estes Apeceoane, estes Colmeiro, estes Apeceoane, estes Merino, e temos a Pau. Carlos Pau español foi un botánico bastante, bueno, moi bon botánico, moi taxónomo fundamentalmente, máis que sistemático, pero bueno, tiña un gran conocimiento, era tan formado, é un dos mellores, entender, mellores botánicos españoles de sempre, e, bueno, era unha persona con un carácter moi forte, e, bueno, tuvo un enfrentamiento con Miguel Colmeiro, que foi de Jardín Botánico, el director do Jardín Botánico, ¿no? E ben, bueno, Miguel Colmeiro, tanto López Seoane como Carlos Pau, e sobre todo Carlos Pau, foron os que axudaron máis a Merino en o desenvolvemento do seu traballo botánico, non? López Seoane, con súas limitacións ao principio, pero xa Carlos Pau, prácticamente 1897, aproximadamente, foi cando empezaron a ter contacto, e a partir de aí xa seguiu o contacto hasta prácticamente a morte, non? De Merino. E despois temos outros son Francisco Bellot, que foi catedrático de Santiago, que xa foi os traballos depois de Merino, foi xa o primeiro botánico que empezou a traballar na parte fanerogámica, aunque houve outras ramas da botánica, foron traballadas por outros autores, pero a parte fanerogámica, as plantas, chamaban de aquella época as plantas superiores, pois foi Bellot, e, sobre todo, Manuel Gallo, que foi un jesuíta tamén, que empezou a estudiar o herbario en Merino. Un traballo importante que realizou a través das xoitas aportacións a flora de Galicia, que outros traballos menores ou incluídos en outros traballos, fixe un estudio da flora galega moi interesante, aclarando moitas cousas. Fermín Gómez de Gide, que colaborou no herbario de 3.500 pliegos, os dous ainda viven, ten 90 e pico anos, bastantes anos, ainda viven. E depois xa Santiago Castro Viejo, que empezou a través do Jardín Botánico, o Instituto de Bellot, foi o que un dos dous, entender, promotores da final, que levaron adiante a flora ibérica. Enrique Valdés Bermejo, que rapidamente se deixou o Jardín Botánico, pero probablemente entre os dous foron os que empezaron a iniciar o traballo de flora ibérica. Depois xa, na última época, Jesús Izco Sevillano, catedrático aquí en Santiago, xubilado, que tamén creou un grupo de investigación moi importante que veremos despois na súa influencia. E finalmente temos o Grupo Botánico Galego, que foi un grupo de botánicos creados alrededor de lo que estamos en Urizán, con Enrique Valdés, e que, bueno, pues hemos hablado tamén, sobre todo de Santiago, son os que levamos o traballo botánico aquí en Galicia nos últimos 30 anos, 35 anos. Como digo, son Víctor Roquesevani, Julio Enríquez, o Pau español, e Gonzalo Sampaio un pouco menos, pero o Pau español foi o maestro, claro, de o que máis orientou a Merino. Xa digo, Merino non tuvo unha gran formación de botánico, que chegou xa tarde, empezou aos 40 anos cando chegou, aos 50 empezou a botánica de forma clara, e, bueno, entón eso notase, sobre todo é un taxón, dedicase a describir plantas. Como non tiña unha gran bibliografía, porque claro, estaba un pouco marginal nos circuitos, elaborar un herbario hoxe en día se pode consultar con bastante rapidez moitas cousas de herbario, moito material bibliográfico, hoxe en día, buscando un pouco, se bucea e se encontran as descripcións originais, libros de flora que aclaran, monografías, etc. Aquel momento, ainda que era moito menos a produción bibliográfica, pois naquele momento era difícil de encontrar, e sobre todo crear un herbario tiña moitas dificultades, porque lógicamente os envíos, preparar o material, enviar, que tardaban, etc. Entón, Merino, xa digo, é fundamentalmente asado, non é un sistemático. A sistemática usa para colocar as plantas sencillamente, intentar clasificar e ponerle un darle nome a planta. De tal forma que, reconhecendo as súas limitacións xa desde o primeiro traballo,
di que prefire describir unha especie, unha variedade de unha forma nova, a non ter guardada, e que despois veña alguén e diga, no, eso está descrito xa previamente. Entón, prefiere eso e non quedar escondida aí, e que a mellor depois que se lle pase durante moito tempo a xente. En algúns casos fixo ben, porque había cousas interesantes, en outros, pues, realmente, o que fai é, como eles tiñan o fisismo que había, de que os individuos foron creados por Dios, de unha forma fixa, tal, non había ese carácter evolutivo, que quizá en algún momento fala algo de variación, algo así, ¿no? Pero bueno, entón, cualquier cousa que varía un pouco, pues daba nombres de forma, variedade, usos, unos nombres que hoxe en día están xa descartados na botánica, non se usan, se usan porque están descritos na bibliografía, pero non, xa non se emplean nos traballos modernos de botánica, ¿no? El, nos traballos que tú, os que se basou, fundamentalmente, pues foron traballos como a Flora de Portugal, Flora Lusitanica de Montero, o Prodón Flora Hispánico, o el Ruí, el Flora de Francia, e depois xa, hacia cerca de 1900 e pouco, xa tuvo a Flora Descriptiva Ilustrada de Francia, que é moi interesante porque é unha base onde ele sacou o modelo un pouco de unha forma para facer a súa Flora de Galicia. Bien, él tuvo en plantas, tenía bastante, acertou moito nas plantas que tiña, tendo en conta as limitacións que podía ter e o auxilio que lle daba Pau, non? Por exemplo, ele distinguía os dous aspodelos de Roita de San José, o de fruto pequeno da dereita, que chamou Novoideos, este nome que deu variedade Novoideos, pero sin estar reconocido, e a forma Rendeaui, que chamaba Llambus, que era de fruto grande, casi 2 centímetros, non? Depois outras plantas que tamén el diferenciaba son as dúas anémones, aí vemos a anémone grosa que ten os estames amarelos, e a anémone cifolia, a súa especial que ten os estames blancos, non? Ela se distinguía perfectamente ben ali. A Gentiana lutea, a Aurantiaca, el a conocía, a Gentiana lutea. O que pasa que ele, cando chegou por Sancares e pudo vela, estaba pasada esa planta, non? Entón, el colleu a descripción, o que lle faltaba coilla e dos outros libros. Entón, a Gentiana lutea, como son o propio nome indica, de color amarelo. Pero, curiosamente, en Galicia, a que a domina é a de flor naranxa. De feito, Purret, cando traballaba en Ourense, en San Pedro de Montes, pois xa describe unha variedade ferrugiña, que é de follas, de flores alaranxadas. Pero Merino incorporou a descripción a flores amarelas porque a copiou do outro lado e, no seu momento, o padre Laín describiu-na como Gentiana lutea, a súa especie Aurantiaca. Bien, e depois, outra planta que en cambio non encontrou, porque non chegou a esa zona, foi Santinano evidensis, que a que se encontra, non sei se algún vai polo sube a Penatrevinca desde Sabradelo, pode encontrar perfectamente por os lados, unha planta de flores amarillas, unha composta, que é a Santolina, pero ele non chegou a subir por ali. Saberemos depois as partes que non ten. Describiu moitos casos, aquí temos algunos, aquí a Proclea dánica, a súa especie gallética, Ranúnculos acutifolius, Biancares. Depois temos aquí o Horácio Merinoi, é interesante porque este Horácio está descrito de abaixo, no inferniño de abaixo, nas paredes do antigo Jardín Botánico. E Horácio Merinoi Pau, paredes del Jardín Botánico de Santiago que dan al inferniño de arriba. Eso que é un lateral de subterráneo de correr, ¿no? Más o menos. Entón, pues, esta planta foi descrita deste lugar, ¿no? Como nos digo, se conserva en Orizán. A partir de 1890, pues, en Casa Botánica empeza con primeros traballos en unas plantas raras de la zona de la Guardia, pero rápidamente, al cabo de poucos anos, xa se dedica a recorrer toda Galicia, como veremos, ¿no? Vegetación espontánea a temperatura que falamos, a publicación da Flora de Galicia, que foron 4 artículos, ainda publicou máis, como veremos, pero, bueno, aquí están os primeiros dedicados tamén á zona do río Miño, pero depois xa se estende por toda Galicia, ¿no? E, finalmente, chega a Flora Descriptiva Ilustrada de Galicia en 3 tomos de 1905 a 1909. Aquí temos algunhas plantas, por exemplo, temos aquí a Iris Boisieri, que de Enríquez, que ele describiu como Iris diversifolia, pero rápidamente
él, incluso no mismo tomo 3, corrixe a súa determinación e reconoce que estaba descrita anteriormente, ¿no? Le dá o nome a Enríquez porque lle había escrito. Enríquez lle había escribir unha carta donde decía que esta planta que describir, a Dioxifolia, era a mesma planta que describir como Weisseri, ¿no? Temos outras plantas, aquí, por exemplo, Scorzonioides cantábricas, se chama en día, e aquí o que vemos é que os pliegos de herbario se conservan a etiqueta original de Merino, de Ramiro, Pipón, datos do nome, aquí está transcrita por parte de Laín, e depois os distintos autores que se lle deixa aos pliegos incorporan etiquetas con as súas determinacións. Confirman, cambian, o que sea, o nome da planta ou dalle un novo nome, ¿no? Aquí temos a Romelia mistela, que é unha planta da costa galega, a Romelia marítima, en fin, etc. Entonces, él publica a flora descriptiva e ilustrada. Aquí temos un exemplo de a súa de unha página, ¿no? O xénero Leontodo, ¿no? Onde está, por exemplo, Leontodo farinosus, que é unha planta Leontodo farinosus, que é unha planta que podemos encontrar nas calizas de Rubiana, foi descrita do Courel, ¿no? Ben, el, o primeiro que fai, escribe en castelán. Todos os libros que vimos antes, moitos deles, estaban en latín, ou a flora de Francia está en francés, lógicamente, ¿no? A flora de Coste que chamamos nós, ¿no? O Coste é unha gran flora, ainda a utilizarlo en día, a pesar de ser flora de Francia, para moitos xéneros está moi ben, por máis ten outra cosa que, como dicimos nós, ten moitas estampitas, e as estampitas valen para comprobar a determinación. Entón, temos aquí o que fai el, a nivel de xénero, primeiras familias, escalas na clave dicotómicas, as claves son maioritariamente dicotómicas, e hai sempre dúas alternativas. De familias, de xéneros, e dentro de xénero, pois hai as especies, non? Aquí temos as dúas alternativas, pelos combinados todos plumosos, ou pelos blanco-parduzcos, despois, etc, non? Pois está a dúas ou tres, non? E ao final, tengamos a posibilidade de 4, algo, pois son farinosos nas condiciones ou outras, ou todo líquidos, non? Dependendo, sempre inicialmente dicotómicas, non? Despois, el tamén incluye a veces dibuxos. Estos dibuxos son, sobre todo os que van, cando describe un xénero, unha especie, corresponden al Coste, os dibuxos do Coste. De feito, no horizonte temos o libro de Merino do Coste, onde marcou con unha cruz a lápiz os libros para o impresor, copiar o dibuxo e os levar ao libro dele, non? En cambio, pois as descripcións, describe dedicado, a veces non lle concede o nome e tal, fai unha descripción da planta bastante completa, sempre tamén fai unha descripción do xénero, da familia, etc. E depois aí, se hai varias subespecies dentro do xénero, ou variedades, formas, tamén as reconoce, non? Na flora de Galicia, ao final do traballo, describe 1845 especies e subespecies. En total, incluindo a flora de Galicia e outros traballos anteriores, dá 726 nomes novos. Aquí hai moitos niveles, especies ou especies, incluso dous xéneros, variedades, formas, etc. Subformas, bueno, dá moitos nomes, algunhas deles xa digo, como dixo no primeiro artículo, dixo, estes nomes, prefiro dar un nome, describirla como unha forma ou que sea nova, a que quede no olvido, que quede guardada, non? Fai 155 combinacións novas, con plantas con que outro autor consideraba un nivel, pois cambiou de nivel, non? Ou incluías no outro xénero, o que fora, non? 101 xéneros, 100 especies, 100 especies, 149 de outro nivel, non? Moitas das especies, algunas, moitas delas, están incorporadas a outros hoxendía, non? Despois de este traballo de Flora de Galicia, publicou as edicións da Flora de Galicia, que foron 5 edicións publicadas en anos sucesivos, editadas na revista Boteria, que son unha mellora xa se ve unha mellora no tratamento das especies e unha corrección ou ampliación de cousas que non había encontrado hasta ahora, que aí resolveu de outra forma, non? Ou que decidiu resolver de outra forma, non? En seu conxunto, cando el morre, prácticamente chegamos a unhas 2.000 especies, 2.000 especies ou especies o que podían ser a flora cando el morre en 1909-1910, non? Incluso o pai Laín, posteriormente, volveu a revisar o herbario, pois encontrou novas cousas que tiñen no herbario, ou corrixiu determinaciones, ou determinaciones que ele non pudo chegar, pois se las saca adiante, non? Ben, aquí temos onde as citas, cando facemos mención a citas, non quere decir que sea que haya pliego dese lugar, que son as citas que correspondo que di en la flora, non? Entón, vemos aquí
que os lugares onde máis citou, lóxicamente, aquí abaixo na Guardia, pero vemos que ten moitas citas na zona de Viana do Bolo, na zona de Ancares, Cervantes, e despois tamén en Beiro, curiosamente. Tamén ten bastante aquí en Melide, para nos depois en Santiago, onde ten bastantes cousas, non? Porque hai unha cuestión rara, é dicir, así como en Ancares pareceulle extraordinario, como di na Zona Ife, por que hai tantas citas de Viveiro? Sencillamente porque ali estaba Marcelino Rodríguez Franco, foi botánico, eu seguro que non foi un discípulo dele, penso que non. Rodríguez Franco non foi discípulo dele. Dedicoulle incluso unha anémone francoana, que a que veremos ao final de todo, a última diapositiva, ao final de todo aparece ali o tío señor de lado. El mandaba de moitas pliegos de herbario con un número, entón se contestaba o número 1, 2, 3, 4, pues daban a contestación xa salida, non? Por eso aparecen tantos. Despois, en Ancares, porque visitou e pareceulle moi interesante, e xa despois, en Viana do Bolo, pues tamén estuvo na época toda esa zona e publicou bastante. A relación a Melide tamén é interesante porque Melide, desde o meu punto de vista neste momento, é o lugar máis interesante florísticamente de Galicia. Por que? Porque é onde hai o maior número de especies endémicas e de interés. É unha zona de rocas ultrabásicas, rocas ricas en metales pesados, magnesio, níquel, cromo, etc. E unha flora moi adaptada, moi específica. Entón, plantas que hai aí só aparecen nesa zona. Armelia melinoi, por exemplo, Antilles melidensis, Santolina melidensis, ahora Erissimum probablemente melidensis tamén, distintas especies que hai aí que só se encontran, ou se non, outras plantas que aparecen en calizas ou exclusivamente nesta zona. Ainda que a zona, aunque desde o punto de vista florístico a máis interesante, penso que a zona de Melide, desde o punto de vista de diversidade biolóxica, a zona que, desde o punto de vista máis interesante, é a de Crisma da Lanzada. Por unha razón, porque é unha superficie relativamente pequena, de unos 2 km por moito, a distancia de uns 2 km escasos, 2 por 2, encontrase unha gran variedade de hábitats, desde zonas de arenales, piñeirais, a zona de marismas salobres, marismas saladas, marismas de agua dulce, etc. Entón, é unha gran diversidade, un número importante de comunidades distintas aí nesa zona. Entón, isto é, donde un pouco vemos donde as zonas blancas non hai citas, con o cual, en teoría, non herbolizou ou non hai mención de ali alguna que hubiera unha herbolización. Veremos un pouco máis adiante. Como vemos aquí, naquela época onde traballou, antes de as zonas onde están con esta especie de estas líneas rods vermellas, son as zonas donde estaban realmente ali a herbolización. Na carretera, na Camiño Real, que viña de Madrid, que pasaba por Piedrafita hasta Coruña, pasando por Lugo, e onde recorreu, por exemplo, Lanse, cada moitos dos viaxeiros que viñan daquela época a Galicia, pois pasaban por aí. Despois, o eixo Coruña, Ferrol, Santiago, Pontevedra, Vigo, Tui, o Tui, máis que Vigo, Tui, pois para tamén unha zona onde facil a arborización, e na zona costeira das Rías Baixas, porque algúns destes, por exemplo, Colmeiro, Tesidor e algún máis, pois arborizaron por esa zona porque veraneaban, ou andaban por aí, non? E depois a zona do Ourense, onde estuvo Couret, que probablemente recolleu algo máis, pero temos poucos datos das súas arborizacións. Pero esa zona onde, fijaros que podemos ver que Merino ampliou moito o campo de arborización propia ou a través de envíos que lle facían sempre, pero en xeral recorreu estas partes, recorreu, como veremos, estas zonas limítrofes máis ben montadas. Por exemplo, Ancares describiu bastantes especies de vermello, unha serie de especies descritas por Merino, e ainda a pesar de todo, despois seguiron describidos algunas outras especies a posteriori. Aquí temos algunas, por exemplo, algunas plantas que él sí que encontrou, por exemplo, Centaurea coconense e Centaurea gaística. Ela se encontrou, pero como non tiña suficiente material, non supo describirlas como novas. En cambio, Laín, posteriormente, revisando os materiales de Merino, as coleccións propias, pues, describirlas como especies novas as dúas. Estes son dous endemismos galegos. A Corcubirense se encontra na parte occidental da provincia da Coruña, prácticamente de Carnota para arriba hasta creo que é hasta Musilla, máis ou menos, meténdose ao interior,
e a centaurea gallécica pois, é unha planta que está en Melide. Depois tamén, por exemplo, aquí temos unha planta que lle mandaron de Galdo, o Narcisus Lagoi, dedicada a Lagoi, Cabalago, que era un canónigo que había en Ourense que, bueno, que foi o que fai a introducción do primeiro traballo dele, non? E despois, aquí temos a Narcisus Lagoi, que al final é Narcisus Asturiensis, non? Que echaron, pero bueno, aquí temos a etiqueta dele, os textos dele, o nome, etc., non? Pero en todo Farinosos, que a planta escrita por ele e por Pau, bueno, que interés que sigue sendo perfectamente distinta. Esa, algún traballo, incluso na Razón y Fe, pues xa o recolle Razón y Fe, publicou os traballos, viaxes de herborización, facía unha descripción de as plantas que collía, sempre hacía algunos comentarios sobre a zona. Bien, aquí temos os concellos de Herborizou, en vermello, onde herborizou Merino, e en cambio, os círculos indica as zonas onde el non recolectou. Xa veremos algo máis despois desto. En total, se pode considerar que Merino debe de herborizar alrededor de 7.000 pliegos de hectáreas, dos cuales 12.500, como dixo o profesor Villafiaros, están en Orizán, 2.400 están aquí en Santiago, no museo. O herbario que está en Orizán é o seu propio herbario de traballo, feito de toda a súa vida, non? De feito, vai indo cambiando as primeiras etiquetas de herbario de plantas de la parte de Melide, de Verón, do río Miño, e despois as plantas de Galicia, non? Nas etiquetas. En 1909 regala a Santiago, a Sociedade Española de Historia Natural, a sección de Santiago, regala unha colección de 2.400 pliegos, que son os que están no Museo de Luis Sebanos en día, non? Hacia 1900 pouco regalou tamén uns 1041 pliegos a 1027, 1040 pliegos ao Instituto Sánchez Cantón, porque conocido profesor, tamén hace un pequeno regalo de unha serie de ejemplares. E o resto da colección pode estar distribuído en varios sitios e un alrededor de 800, 900 pliegos están en Madrid. Esos 800, 900 pliegos corresponden aos materiales que ele enviaba a Pau cando tiña dúdas. E depois, cando morreu o pai, ao final o Pau, o herbario de Pau pasou ao Xardín Botánico de Madrid. Entón, estas son as zonas onde están, vemos que non herborizou prácticamente toda a costa, non herborizou na zona de aquí pouco, e depois na zona de Rubiana non entrou ni en plena Trinca, que eso non o subiu, non? E aquí tampouco, en Ancares, subiu a Peña Rubia, e por onde estuvo en casi en Bardea de Ciorredo, que chamaban yo Pío, non? Na zona, non? Pero despois subiu chegar arriba de todo, e depois onde non chegou foi a Peña Trinca e aos picos altos de Osures, ainda que estuvo na zona, non chegou a subir. Por que non chegou a subir? Eu penso que é unha cuestión, o que falamos antes, que Merino chegou con 35 anos a Camposancos. Aos 45 empezou a traballos botánicos. El sufriu unha enfermedade, estuvo enfermo cando estuvo en Puerto Rico, por eso tuvo que ir para España, para recuperarse. Probablemente de eso debeu de quedar afectado de unha forma a súa capacidade física. Tampouco non naquela época, aunque se moveran, non eran como podemos ahora muchas veces. Alguns, outros non tanto, pero alguns que se movían moito físicamente están capacitados para moverse mal. Entón, cando chegou aos 45, aos 55, que foi cando empezou a salir a Catedral Botánica, aos 55, aos 60, aos 55, aos 60 anos, 55 e pico anos, 60, pues podía estar en Ancares, non? Entón, a esas edades, subir as montañas, como estés ben físicamente, pues é un pouco difícil. De feito, cando se lee a Razón y Fe, parece que se nota algo ese aspecto físico, non? Tamén a veces uno nota tamén con os tempos, cando vai ao monte, pues vai notando, o sea, non é capaz de subir arriba como subía antes, non? Depois tamén, outra cousa curiosa que tamén pasou a min, foi que conta na Razón y Fe, foi que cando el chegou a unha das veces que tentou subir a Penarrubia, chegou un momento en que a niebla chegou, empezou a invadir a niebla e quedaron perdidos, e non sabían salir. E tuveron que encontraron de pronto un pastor que había por aquí e logo non sacar. Realmente a mí pasou unha vez tamén ali, que subía con unhas amigas, subía a Pico Tres Obispos, e de pronto quedou a néboa, e non seríamos capaces de salir daquela planicie. Tuvimos que dar 3 vueltas e dixemos, bueno, se aquí por algún lado ten que empezar a salir. Empezamos a andar, dar outra vez a volta, e
e cando vi que empezaba a pensar ben, empecé a pensar por ali. E cheguei a salir xa outra vez onde estaba o coche, non? Pero chega un momento en que a néboa pois, é tan intensa, tan cerrada, que non te perdes a noción de onde tes que ir, non? E a mí pasou o día, e tamén pasou por menos unha vez tamén, non? Aquí temos un pouco de densidade de urbanización actual, un pouco... vemos que nas zonas negras, incluindo os círculos negros, son donde está hoxe en día da maior número de urbanización actual que está recollida fundamentalmente nos barrios de Sant, de Santiago aquí de la Facultad de Farmacia, en el barrio de Noguizar, ¿no? Aquí están recollidas donde hai maior número de plantas. A zona máis donde hai maior número de pliegos por mesmo municipio é en Rubiana, nas Caritas de Rubiana, zona de gran interés. E despois hai en Peratribica tamén moitos, hoxe en día na zona está aquí arriba de Capegade, todo por aquí tamén hai moitos, tamén hai un interesante endémica, e, bueno, vemos aquí tamén Santiago, todas estas zonas por aquí, hai unha serie delas que están moi arborizadas. En cambio, nos ciclos vermellos, as zonas que están relativamente pouco arborizadas. Hai un déficit, non? Está, por toda a norte da provincia de Lugo, moito, casi a zona centro tamén, e depois interior, esta zona de Suído, e tamén por aí, e esta zona aquí entre Berín, o Suez tamén, o Cualeiro, etc. Estas zonas son pouco arborizadas. Na parte interior de Ourense tamén debe estar relativamente arborizado, aunque está un herbario inaccesible neste momento, pero non é que o prepare, pois pode estar, podemos ter unha buena colección de plantas de Ourense, non? Sobre todo de Rodríguez Gracia. Pero ten que pasarlo, elaborar as etiquetas, non? Pero ten varios notables de moitos tipos, non? Bien, antes de esta, aquí digo eu que a anémone... non, esta non, perdón. Perdón, esta anémone francoanes, esta, non? Esta é de uso de dereito, non? E outra anémone diversifolia. Para acabar de falar, para destacar un pouco a forma de ser de Merino, era probablemente unha persona moi inteligente, unha buena capacidade humorística, por eso o elegiron para na escola. En seu momento, era un observador metódico, só falta ver que ele seguiu durante moitos anos controlando o observatorio meteorolóxico. Sempre se basaba en dato experimental. Hizo un bo traballo de campo dentro das súas limitacións. Hai que recordar que Merino traballou só sempre prácticamente, salvo eses colaboradores como Rodríguez Franco, algúns outros máis, algún que tuvo en Pontevedra, en zona cercana a Esteve, en Pontevedra, algún que tuvo en Tui, e algún alumno que pudo mandar material, prácticamente ele recorría os sitios só ou aproveitando, por exemplo, a familia de Rosón, cando estuvo en Cares, etc. E iso tamén é importante porque a preparación de plantas ten que facerse el só, o material que ten el, adolece moitas veces a falta de poder facer ben as cousas, preparar ben o material de herbario, de feito moito que falta a etiqueta, moitos pliegos, etc. O traballo, como dixo o Dr. Díaz Fierros, o profesor Díaz Fierros, é un traballo, cando fiz a Flora de Galicia, foi un traballo modelo para outras floras. De feito, a Flora de Cadeval, que se fixo de Cataluña 10 anos despois, xa seguiu un modelo moi parecido á Flora de Galicia, e foi a Flora de Galicia de Merino era referencia cando se realizou a Flora de Ibérica. Estábamos aí como referencia porque era das zonas floras regionales, que eran moi antiguas en aquel momento a Flora Ibérica, pero tiñen un gran valor para a flora. Penso que foi unha sorte que estuvera traballando en Galicia, aínda que máis de un botánico que eu conozco, cando íbamos polo campo encontrábamos plantas, sempre botamos a culpa, falábamos máis de Merino e de Laín, porque decía, si nos adelantaron, e perdón a expresión, estos cabrones se nos adelantaron a nosotros, non? Que en realidad é un elogio para eles, non é ningún desprecio. Nada, pois moitas gracias, espero unha pregunta.